Tras o peche de Boiro a pasada semana, o ritmo de contaxios en Ribeira facía presaxar que a capital do Barbanza correría a mesma sorte. Dende esta medianoite entra en vigor o peche perimetral do concello, o que se lle aplica o nivel máximo de restriccións. Ribeira se ha tenido que unir, por ejemplo, a Boiro en el nivel de restricciones por el incremento de casos importante que ha tenido en la última semana. De hecho, tiene una incidencia acumulada, tiene un número de casos, a 14 días cerca de los 80, cuando la semana pasada estaba en 24, es decir, ha multiplicado en más de 2 el número de casos, por lo que ha habido que reincrementar las restricciones. Xa esta mañá, e á espera da entrada en vigor das novas medidas, as rúas do municipio rexistraban menos afluencia da habitual. Ata a Casa do Concello permanece pechada, alo menos ata o venres, tras o positivo dun traballador. Nestes días realizaranse as probas ao persoal que mantivo contacto estreito co afectado e, mentres tanto, as consultas serán atendidas vía telemática ou telefónica. No que respecta a Boiro, mantéñense tamén as máximas restriccións, aínda que os datos trasladados esta mañá por Sanidade apuntan ao optimismo ao detectarse un leve descenso. Aínda así, dende o Concello seguen a reforzar os controis do cumprimento do peche perimetral e das medidas de distanciamento social e uso da máscara. Os datos que me trasladan son de 196 activos e, bueno, seguimos dentro do Concello cas restriccións. A verdade é que temos máis restriccións das que nos mandan dende a Xunta de Galicia. Seguimos co tema da vixiancia por parte da Policía Local. Si é verdade que se está involucrando tamén moito xa estes días a Guardia Civil, porque foi unhas peticións que tamén lle fixemos a subdelegada do Goberno, e tamén se ve que se están xa involucrando tamén patrullas da Policía Autonómica. Estáse facendo, controles puntuais para que se respeten o que son o cierre perimetral, e tamén se está vixiando que entre a población se use as máscaras e tamén as distancias de seguridade. A verdade que estamos vendo que Boiro está respetando como norma xeneral, aínda que, por desgracia, hai xente que realmente non respeta. Dentro do Concello seguimos traballando para intentar salir desta situación o máis rápido posible, porque somos conscientes que tanto os empresarios como os pequenos autónomos, sobre todo o sector hosteleiro e tamén o sector comercial, o están pasando mal, non?